ver, hai o paso doble. Paso doble, a muñeira, a jota, que o tango que lle chamaban. E o tango, que é este así, non? Non é ese o tango? A ver, Antonina, traioche aquí moitas libretas que che vou cantar toda a tarde. Cancións, coplas, de todo, pa que pasemos a tarde. E que as aprendas tú tamén. Eu xa case non che me acordo como se empeza. Soaniño ten a fama, Soaniño a fama ten. Soaniño Niño ten a fama de cantar e bailar ben. Soaniño ten a fama, Soaniña a fama ten. Soaniño ten a fama de cantar e bailar ben. Anda, tócate. Era a vida de labradores, porque nós tiñamos sempre xogada de bois, tiñamos vaca, tiñamos burra, tiñamos ovellas, tiñamos porcos de cría e matábamos a dous e a tres porcos ao ano pa ter a carne pa todo o ano. Que entonces non había luz, nin había nada, e entonces, a ver, cualquera andaba por aí de noite. Con un candil. Non había auga na casa daquelas, tiñas que deixar a auga na casa e deixar os carros cheos para as vacas e todo. E a erva ripada, tiñas que deixar todo feito, todo. E pois podías salir. A jota era así. Pois o que a xente de hoxe que vive nunha luna de miel. Como É se que, a viviu ver. cando eu nacín. Que non tiñamos luz, non tiñamos nada, nin radio, nin reloj. Nada. Facían a bica todos A miña os nai facía as comidas por o sol. A miña nai sempre por o sol. Hasta, a ver, hasta que se marcha, que nos Non había marchamos. reloj. Non había reloj. Sabes o que esperaba para as 12? Pa a pisa das castañas. Ai, sí. Pisaban as castañas, entonces reuníanse os homes e pisábanas nun saco. E entonces ese día, pois había troula hasta as tantas, incluso hasta as 5 da mañá. Pero solo ese día. Eu agora había que estar na casa. Viva Couto, viva Couto, por todos os arredores, terra de moitas castañas, vivan os apañadores. Terra de moitas castañas, vivan os apañadores. Ai la la la, ai la la la, ai la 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 la. Por aí vai o camiño, por aí vai o carreiro, por aí vai o camiño que me leva ao criadeiro. Por aí vai o camiño que me leva ao criadeiro. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Naqueles tempos había que preparar o liño. Sementabas o liño, despois collíase, había que leválo ao río, puñanse pedras por riba, e despois cando se acaban, había que sacarlle a liñaza, e cando se secaba, había que mazalo nunha pedra, cunha maza, e despois había que darlle coa espadela tamén, e, bueno, e preparalo todo, hasta que se fiaba na roca, nos fiadeiros, despois. E de primeira ás sextas era cando se mazaba primeiro e se preparaba. Entonces cantábase tamén todas as cancións, e así pasábamos a vida contentos, mellor que hoxe. Por aí que vai o camiño, por aí que vai o carreiro, por aí que vai o camiño, a porta do fiadeiro. A porta do fiadeiro, hai dúas pedras de asiento, unha pa tomar amor e outra pa pasar o tempo. Toca pandareta, toca, se non hai que de rachar, estas son as mazarocas que eu hei que veño fiar. Fiadeiro, ai no, ai no, ai no, ai no, na portela. Fiadeiro, ai no, como se non o houbera. Sale para lá. E aquí nesta porta era donde entrábamos ao fiadeiro. E aquí fiábamos o liño. Sí, aí tiñamos unha porta que ainda me acordo eu, parece que ainda estamos ali. Sí, xa tiñamos unha hora pa cando se abría, e despois cada unha iba indo cando isto, porque ao tempo había que comatar as vacas, había que antes de cenar e antes de ir ao fiadeiro había que sacar. E despois íbamos e, xa che digo, mentras tiñamos o liño que montaban as mamás, tamén xa nos mandaran a aprender a fiar, sabes? Ca roca, puñamos a roca aquí debaixo do brazo, e o liño ali posto nunhas galliñas de madeira, e pois ibas tirando, así. Así, ti fiando, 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 fiando. Pois despois de fiar e calcetar, pois tocábamos a pandareta e cantábamos e bailábamos e viñan os mozos de Vilaboa e viñan os de Pai Cordeiro, hasta viñan de Penamá e de Forma e de Nanín. Salí de mociña, salí a bailar, mirai que o pandeiro xa empeza a tocar, xa empeza a tocar e a gaita tamén, salí de mociñas e mozos tamén. Quen me dará a min saber onde arrolapo é o niño, fino na horta do crego, no máis alto ramalliño? Sí, nos íbamos muchísimo ao fiadeiro e había os fiadeiros que había. Íbamos pa unha cuadra, ali pois fiabamos, cosíamos, cantabamos, calcetabamos, facíamos de todo. E bailábamos. Viñan os mozos e chamábanos a bailar e tocábamos. Ali no meu pueblo tocábamos tres. E as outras pois iban bailar, porque non sabían tocar, entón tocábamos as que sabíamos e as outras iban bailar. Recórdome que tocaban con dúas cucharas, pero non, claro, non existían as de madeira, entonces coa cas de comer, simplemente cas de comer. Con eso sí tocaban. Pero en Gueda había fiadeiro, viñas a Bueno, Loira. é que lle chamasen o fiadeiro, mas lle chamasen o fiadeiro. Era que se xuntaban todos ali, ali na nunha, fora, sí. ali nunha palleira, ali nunha palleira, e xuntábanse ali entre todas. Ah, sí. Pero iba a miña mamá, e tú sabes, bailaba e tocaba as castañolas, bailaba o solto, que era unha maravilla. Era moi alegre. Eu era moi pequichiña, pero a mí me chamaba a atención a forma que tiñan de tocar, porque donde aprenderon? Nunca aprenderon en sitio ningún, aprenderon a escoitar unhas das outras, nada máis. É que A eso era. Lucila, a miña prima da Dorinda, irmá da Dorinda, como cantaba. A Carmen, Pero non a aprendeu Carmen, nadie. No a Carmen cantaba de maravilla, eu estas Unha cancións maravilla. todas, as de Ven Si bailar hoy Carmiña, Ven bailar Carmiña, esa cantámola por aí arriba, sentiríanos as 2:08, porque íbamos pa monte pa aí pa arriba, por onde paso tendido de luz. Bueno, hombre, xa che Antes digo. cantábase moito tamén. Sí, porque antes Ahora non se había canta. moita alegría na mocedade. Pero era unha maravilla, unha divertición. Divertíanse os pais, divertíanse os fillos, e os irmáns, e agora Mira, ai la la Sí, o sei, sí, o sei, pero ten que me salir. Sí. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Pernas para arriba, pernas para baixo. Todo o pueblo. E cada semana dabámoslo en súa casa. Dábamos a casa ao baixo, estrada con toxos. E palla, botábaselle palla. Ten cuidado, montañesa, non baixes o meu rebaño. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Que te podes quedar presa aí nas redes do rebaño. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Pernas para arriba, pernas para baixo, pernas para arriba, medias de baixo. Pernas para arriba, pernas para baixo, pernas para arriba, as medias de baixo. Cando as mamás todavía botaban o liño, fiabamos. Despois, cando deixaron de botar o liño, pois fiamos punto. Tiñamos luz de carburo, desas luces así. E viñamos por aí o de arredor os mozos que acostumbraban vir por donde a nós. Ao fiadeiro. Ao fiadeiro. Na porta do fiadeiro hai unha chave no chan, onde caeu o Pepiño e a Carmiña deu a man. Onde caeu o Pepiño e a Carmiña deu a man. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Da parroquia, de aquí, de Pardavedra, de Corbellón. Bueno, viñan así os de máis arredor. Os de máis arredor. Pero eu creo que as cancións dos fiadeiros que son soltas. Depois únelas, Claro, pero sí. van soltas pouco a pouco, claro. Pois xa non tocábamos a pandereta, pois a veces cando xa un pouco máis adiante xa traían armónicas. E a veces viñan bailes con acordeón e con cousas así. Eso era o que facíamos. E que antes había coplas, levaban as coplas ás feiras e comprabas E quen compraban podía as e despois feiras. ao mellor xuntabas dunha copla unha estrofa, doutra outra. Eu acordo de cantar as coplas na feira ou. Sí, claro, eu tamén. E compraba e cantábamos E aquí. comprabas, sí. Cantábamos aquí despois. Pasa que eu non me acordo de ninguna, ni de la primera. Ah, eu tampouco das coplas aquelas non. O cura de Vigo é xastrillo de mar e mariñeiro, e o de Orense afilador, e o de Allariz zapateiro, que había moitos zapatos de Allariz. Ai la le lo, ai la la, ai la le lo, ai la la. Ai la le lo, ai la la, ai la le lo, ai la la. O cura chamoume Rosa e eu moi ben lle respondín: "Esta rosa, señor cura, non as hai no seu jardín". Iban ás feiras e todos os sucesos que pasaban puñan en coplas. Entón comprábamos as coplas e despois nós cantábamos. Teño unhas coplas que compuxo meu avó materno, que era deste pobo, e que ten a particularidade de que fala de xente que no seu momento vivía contemporánea a el, que hoxe obviamente non está xa con nós, pero bueno, ten esa particularidade. E ten outra que fala de lugares concretos. Eles eran os que sabían as cancións e os que cantaban, e os que. Todo así. Os vellos, que nós que sabíamos nada. Pero bueno. E cun candil. E cun candil que só alumbraba arriba. Can que levaras as chancas non as vían. Sí, non, claro. Atendan os de Seoane, non han de facer o tonto, como fan os pastorciños que van cas cabras ao monte. Todo aquil que teña cabra, que atenda con atención, que teña cuidado delas, dígollo de corazón. Han de gardalas millor, que isto é un fiadeiro, que comen todo o que hai no monte hasta o barreiro. Teñen cabreado o Eladio, polo asunto que lle importa, comen a erva en Fontelas, e no barreiro e na horta. Arriba Santa Mariña, que a mea xa baixou. Pero o puebliño de Souto foi o que sempre triunfou. Como sei que te gusta o café con leite, como sei que te gusta convidareite, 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 como sei que te gusta o café con leite. Por que? Por o detalle de que empezamos a tocar a pandereta e querían unha canción do pueblo que nombrara as Písporas tamén, que eran dúas señoras e tiñan unha cabra. E entón, como agora non quedou familia, fixeron a tradición das Písporas. Algo ditos que dicían no Alto da Medorra que vivían os moros, pois aí xa lle formei unha copla, pois por a Abrigueira e no Rial hai unha cañada que por aí ven moito frío, no brao aí nótase, e despois a canción do Pazo, que cantaba o Cuco, pois esa xa foi unha versión que dixeron aquí de xente que cantaba antiguamente. Sí, bueno, ordenábamos nós mismo, pero que non se pode dicir porque, por exemplo, cantábamos, pero pois eso vai salir aí, eh. Pomares é o inferno, e a Torre é a capital. Que son os pueblos da parroquia. O pueblo de Soana é a flor da mocidade. Cousas así, inventábamos algunha de cada unha o que mellor se lle ocorría. Porque o teu marido era da Torre. Pois claro, entón se fixo ben o xeito. Ah, amigo, non se nota nada. Pumares era o inferno, pero a Torre Que non se lle enfadara xa foi punto Moito ben. cuidado que eu teño as raíces en Pumares, eh? E o pueblo Moito de Soana cuidado. é a flor da mocidade. Por iso viñeron todos pa aquí ao tempo, casámonos todos por da Torre. Claro. Te crees que hai dereito a eso? Uns cuantos, sí. Meire, aldea de zapateiros e de cortidos tamén. Había moito traballo, mirade vos que ben. As písporas do pazo, unha cabra elas tiñan, baixaban ao monte e elas soliñas subía. No alto da Medorra unha cova alí había, naqueles tempos os mouros alí vivían. As písporas do pazo, unha cabra elas tiñan, baixaban ao monte e elas soliñas subía. Teño todo apuntado. Teño refranes, teño, bueno, de todo, cancións, poesías, cancións religiosas, de todo. Como tempo tiña, pois aproveitei o tempo. Teño de todo, eh? De todo, de todo, de todo. Se queres pasar o tempo, aínda che deixo algunha. Panxoliñas, de todo. Mira, outra máis. E aquí tamén. Amor de madre, bueno, de de cousas, casos reales que pasaban. Teño todo apuntado, vivencias de amor, de moitas cousas. Para que me quede un recuerdo, se por ese acaso estira a perna, para que te quede un recuerdo aos que queden detrás. Atención pido, señores, que le vamos a explicar una coplilla bonita que a todos ha de gustar. En la provincia de Orense, municipio de Allariz, hay un pueblo muy alegre, muy divertido y feliz. San Vittorio es un nombre, no lo registra la historia, cada uno lo llevamos grabado en nuestra memoria. Los viejos son un encanto, las jóvenes son primor y los mozos las conquistan con palabritas de amor. Costureiriña bonita, onde deixa los vestidos? Deixos metidos na hucha para poñer os domingos. Ai la le la, ai la la, ai la le la, ai la la. Ai la le la, ai la le la, ai la le la, ai la la. Vamos pa o corral, pa andar vacas. E as vacas estaban pa unha beira e nós estábamos pa outra. E fiábamos as rocas do liño. Despois viñan, sentíamos a garullada por afora e viñan os mozos pa entrar pa dentro. E nós de seguida trancábamoslle a porta pa que non entraran. Pero despois por fin entraban. E había un jaleo, bueno, os mozos cas mozas, era así. Era o fiadeiro que tiñamos. Chamáchesme moreniña a vista de tanta xente, e agora estoume quedando moreniña pa sempre. Chamáchesme moreniña a vista de tanta xente, e agora estoume quedando moreniña para sempre. Moreniña por morena, teño o ollo botado, eu ben sei dunha morena que me ten enamorado. Viñan a fiadeiros de aquí, neste pueblo había moitos mozos, e viñan un rabaño de mozos que non vexas. Despois, ya érame moi guapo. A verdad, se cho enseño na habitación. Claro, unha vez que viñan mozos, deixábamos de traballar. Deixábamos o fío a un lado e dice: "Ahora tócanos a nós". Que me costaches os cartos, axúdamos a ganar. Ai, o puebliño de Soto, ao lonxe parece vila. Ten un corral nos outeiros que ten ao lado da riba. Como sei que che gusta o café con leite, como sei que che gusta con vida leite, con vida leite, con vida leite, como sei que che gusta o café con leite. Mismamente, cando había un chico que viña de fora e que os mozos de aquí que vían que se interesaban por esa chica, faían, non se sabe o que faían, pa ese chico en polo. Eso xa na miña edad. Eso estou falando pola miña edad. E metíanse os pais. Sí. Metíanse os pais e quitaban o da fora e querían que casara co do pueblo, aunque non lle gustara. Os meus pais nunca se meteron neso na vida. Nunca, nunca, nunca. Pero así, como está dicindo o Tili, era así uns cos outros. Sí. Que peso dicía, San Viteiro non se pode ir porque casan uns cos outros. Sí. Eu sí. Eu non. Eu Eu tiña un mozo no pie de Xa tiña. E tú non dixeches que eran tres? Eh? Non dixeches que eran tres? tres? Pepes. Pero conocín os tres no fiadeiro. Bueno, pero Bueno, como xa o che que era chegaba? de lá é o que xa conocía antes. Pero Como xa che chegaba? Sí, pero hoxe tiñas unha e mañá xa case non é nada, tiñas Non unha daba para ni outra. palabra. Non pensa que xe como ahora, que collen aquilo e nada máis. No, nos antes cada día, cada domingo tiñas seus. Eso non se sabe. Cada domingo viña seus. Amores ao lonxe, ao lonxe, que aprieta ver o tren. Amores toque na porta e como a quen non nos ten. Da volta, Pepiño, tamén nada eu, teu pai é meu sono, teu amor son eu, teu amor son eu, teu amor son eu. Da volta, Pepiño, tamén nada eu. Ven bailar, Carmiña, Carmiña, Carmela, co zapato baixo e media de seda, ca media de seda, ca media calada, ven bailar, Carmiña, miña namorada. Ahora tamén lle vou contar o costumbre que tiñamos, da mocidade. Viñan os chicos á porta, patap, batíannos as maos. Non sabían eso. É porque batían as maos? Pa chamala pa que salira. Pa salir. Ah. E salíamos. Non había timbre. Non había timbre. E eles Non é verdad que non é verdad. Batíannos tres veces as maos. Logo non daban así un berro así, No. un atruxo. E salíamos, pero máis contenta Daban que non así sei. un atruxo. Ah, yo o meu era máis simpático, eh? Ostras! O meu era simpático. O meu tamén xa era de min. No bater das maos. Bueno. Xa conocías? Aló cantas veces daba? Tiña contraseña. Unha vez xa lle chegaba. Pa que tiña que bater máis. E un ano fomos rezar a Coira, un fulano que morreu. E eu tiña palabra con dous. Bueno, carallo. E era por a semana. Verás, estábamos onde o pozo de lavar da Villeira, esperando que, e nós viámonos ir cara souto de baixo, non sei onde iban, se iban onde a Loras, onde a quen iban. E nós dicíamos: "Ai, van a ir, Dios mío". E eu, claro, eu tiña palabra con dous, e dixen ya, bueno, un raio, no, serían as 12 da noite e nós onde o pozo de lavar. Hasta que marcharon. Nada, vámoslle palabra, aunque, bueno, O sea, quedaches antes era sin ningún. vivir. Quedaches sin ningún. Agora non, pero antes. Ás veces na noite tiñan tres ou catro. Bueno! Claro que sí. As de antiguas sí, como que non? Ai, que Non xa non, pero tiñan o querido, o sea, o máis querido, metíano dentro. No. Pero os outros eran Falaban parvos, co a estaban porta. á porta. E os que querían menos metíano dentro, estaba ali de parvos, coitado. E despois Desde que salía un da Salía un, entraba outro, salía un, entraba outro. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto dalle o rabo. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Dime con quen bailaches, bailei con meu amor. Decía que eran as nosas romerías de antes. Eran así. Pero non che tiñamos mozo fixo, que va? Hoxe unha, mañá outro. Sí. E despois cando che gustaba un, apaldamos Bueno, aquí. ou cando sentaba a cabeza. Pero se non, bueno, dáballe palabra hoxe a unha, Torre, tú non contas nada das túas historias. E tú que? Porque despois vai salir. Que salen, a mí que me importa. Contamos a verdad. Deixa que sale a verdad, non lle dicimos mentira ninguna.